manchea de contos. Este é un conto que vai de cu. E por que diredes? Habédelo saber de seguida. Un actor de cine moi famoso e moi elegante presumía de ter, de entre todo o que tiña, 3 cousas maravillosas. Unha peita fantástica de raíz de sequoia, un anel cunha pedra lunar e un calzón pintado á man único no mundo. E agora entenderedes por que é un conto que ten moito que ver cun cu. Porque o protagonista é o calzón. A historia comeza un día en que este calzón estaba moi sucio. E que se fai coa roupa cando está sucia? Pois métese na lavadora. E foi ali dentro onde o calzón, mentres daba voltas e máis voltas, atopouse de cara cunha media de seda. O calzón gustoulle tanto aquela media que lle quixo facelas beiras. Ola, guapa, como te chamas? Non teño gana de falar, cortoulle ela. Polo menos dime en que perna traballas, insistiu o calzón. Gústame como és, guapa, porque serves tanto para abrigar como para facer máis fermosa unha perna. A ela cada vez poñía máis nerviosa aquel cacho de roupa sucia. Non oiches que non quero falar contigo? Tanto me ten. Eu sí que quero falar contigo, insistiu o calzón. Non oiches falar do respeto? Preguntou a media. Non sei de que me falas. A parte de ser un dos calzóns máis xeitosos do mundo mundial, teño unha peita de raíz de sequoia e un anel cunha pedra lunar maravillosa. Mentiu, xa que a quen pertencía realmente ambas as dúas cousas era o famoso actor de cine. A media non se inmutou. Entón o calzón cambiou de táctica e comezou a achegarse á media. Non te achegues que berro, berrou a media espantada. Non é para tanto, non sexas mexericas, berrou o calzón cando a lavadora parou. E que se fai coa roupa cando sae da lavadora? Pois tendela. Unha vez tendido, o calzón deuse de conta de que estaba colgado por unha pinza, e ali colgado comezou outra vez a intentar facelas beiras. Ola, raíña, gústame como me agarran os teus dedos. Dasme un bico. És un atrevido e un desvergonzado, contestou a pinza enfadada. Eu aínda diría máis. És un desvergonzado e un atrevido, engadiu súa irmá xemelga. E sen deixar que o calzón continuase falando, deixárono caer. Mentres caía o calzón pensaba: o que perdeu esta pinza? Algún día se dar de conta que tivo nas súas mans o calzón máis xeitoso do mundo. O calzón foi parar a unha cesta de roupa onde se atopou cunha tesoira. Cando a viu, non desaproveitou un momento para continuar facendo as beiras. Boas tardes, tesoira. Espero que non me cortes se che digo unha cousa. Nunca na vida vira unha moza cunhas pernas tan longas. Non sabes como me gustaría que bailásemos pegados. Seguro que bailando xuntos gañaríamos un Óscar. Un Óscar? Ti e eu? Morro coa risa. O que é un farsante. E dicindo isto, abriuse e sen compaixón ningunha fíxolle un corte ao calzón. Ao cabo dun pouco, no cuarto de pasalo ferro, o calzón ben furado pero infatigable atopouse ao lado da peita e intentou facerlle a pelota para ver se, polo menos, podía facerlle as beiras a ela. Querida peita,
Tantos anos xuntos e non me dera conta da perfección dos teus dentes. Queríache facer unha pregunta. Queres ser a miña moza? Pero como te atreves a facerme unha pregunta así? E logo non sabes que estou prometida co anel desde hai máis dun ano? Ao día seguinte, o actor famoso, cando se vestía para ir rodar a segunda parte da película 5 bodas e un bautizo, colleu este calzón. Pero, a ver que tiña un burato, levouno directamente ao armario da limpeza. Colgouno ao lado da fregona e da vasoira. O calzón, que non se dera de conta de nada, levado pola súa vaidade, comezou inmediatamente a presumir diante dos seus compañeiros. Non oístes falar de min. Fun un dos calzóns máis xeitosos do mundo, ademais dun conquistador nato. As mulleres caían aos meus pés. Primeiro prometínme cunha media de seda. Esgotadora. Todo o tempo daba voltas ao meu lado. Non me deixaba en paz. Tamén se enamorou de min unha pinza. Quería meter sempre colgado. Pero, como son un cabaleiro, non lle quixen falar máis. Mais tarde, saín cunha tesoira que, aínda que bailaba moi ben, sempre me facía cortes e farteime. A pobre deixoume esta cicatriz horrible o día que lle dixen que me ia. E que vos podo dicir da miña peita, a famosa peita de madeira de secuoia? De tanto peitearme, volveuse tola por min. Pero tomaba demasiados caramelos e acabou perdendo os dentes. E, como comprenderedes, un calzón tan xeitoso como a min non pode andar pola vida cunha peita desdentada. Estaba acabando de contar isto cando unha man abriu o armario, colleuno e oíuse unha voz que dicía: «Mira, colle este trapo sucio que hoxe toca clase de pintura e sérveche para limpar os pincéis». Mira para aí. Un final bo para un vaidoso. Non vos parece?